As vacacións están á volta da esquina, sobre todo para os nenos e estudantes, e dende o Concello de Chantada xa teñen todo pensado para ofrecer unha alternativa ao tempo escolar. Esta mañá presentáronse os campamentos de verán, que traen algunhas novidades. Este ano o Concello encargoulle a Belaísca que serán quen coordinen os campamentos con monitores, todos de aquí de Chantada, porque xa os rapaces están familiarizados con eles de outras actividades como do folión, da carreira, do feira do viño, entonces parecenos que é unha maneira tamén de conxeñar mellor os rapaces con monitores coñecidos. Entón, vai haber dous campamentos, os campamentos infantís e o campamento xuvenil. Os campamentos infantís dividiránse, como sempre, en dúas quincenas no mes de xullo. A primeira do día 2 ao día 15, cuyo prazo de inscripción remata o día 29 de xuño. A segunda quenda será do 16 ao 29 de xullo, con data límite para anotarse o día 13 de xullo, e a gran festa final para todos o 30 de xullo. Dentro de cada quincena faránse actividades diversas, os campamentos serán de luns a venres e despois o último fin de semana de cada quincena habrá unha saída, unha pernota, iremos a Ponte Mourulle, no que faremos ali actividades acuáticas, de sendeirismo, tiro con arco, un pouco, dependendo de como este o día, así nos iremos aclimatando. Iremos ás piscinas, igual visitamos como anos anteriores para socializar os máis pequenos ca xente máis maior, incluso ao centro de día ou a residencia de terceira idade, compartir así xornadas con diferentes idades de persoas. E despois, como novidade do ano pasado, dicir que o campamento amplía o seu horario, empezarán ás 10 da mañán ata as 2 da tarde. O primeiro día a cita será no Colexio Eloísa Ribadulla, onde se informará aos pais e acompañantes da planificación. Este centro será tamén un lugar escollido para moitas destas actividades de raparigos nados entre o 2006 e o 2014. Serán 9 monitores e un máximo de 90 prazas que se dividirán en 3 grupos diferentes en función de factores como a idade ou a oferta máis axeitada para cada nena ou neno. E o que faremos será, dependendo de como conflúa o grupo, diferentes dinámicas, non? Máis activas, máis estáticas, porque hai nenos que hai que rebaixarlles un pouco a emoción, por así decirlo, e outros, ao mellor, darlle actividades máis activas. E despois teremos, como non, obradoiros, saídas, non vai a ser todo estático. Sí que é verdade que tantos nenos teñen que estar ubicados nun espacio amplio e acorde, como é un colexo, que ten diferentes partes e con total seguridade poden estar ali os nenos facendo todo tipo de xogos, pero sí que é verdade que despois por grupos podemos facer algunha saída ou leválos ás piscinas ou facer outro tipo de actividades fora deste recinto. E tamén faremos obradoiros, non? Onde, nos dende Belaísca sempre pensamos que a creatividade é fundamental, fomentar a creatividade nos nenos, porque nos coles moitas veces están moi centrados en materias e non desenvolven a creatividade. A acampada xuvenil será no Complexo Náutico de Ponte Mourulle, do 3 ao 5 de agosto. Céntrase nun fin de semana. Faremos unha saída, iremos a Ponte Mourulle e que marcharemos o venres, faremos ali dormida, actividades durante todo o día do venres, do sábado, quedarémonos tamén por o domingo, e esta actividade vai enfocada xa para os máis maiores, é dicir, dende o 2015 ao 2002, o que ven sendo dende os 12 anos ata os 18. Que na acampada xuvenil ampliamos un pouco as idades, en vez de 16 ata 18 anos, porque, parece mentira, pero moitas veces non probamos actividades de río e entón creemos que é unha oportunidade excelente para que os xóvenes vayan a facer kayak ou canoa a Ponte Mourulle, entón por eso ampliamos un pouco para que se anoten pandillas de adolescentes para que veñan con nós a facer un día diferente. As inscricións realizaránse na Casa da Cultura, onde se facilitará un formulario que tamén estará na web do Concello. Posteriormente, deben entregalo cumprimentado xunto co recibo do pago bancario de 20 euros, que é o prezo da quincena, e unha fotocopia da tarxeta sanitaria. Os pais ou titores deberán elixir unha quenda preferente sen prexuízo de poder inscribir aos raparigos nas 2 quincenas no caso de que haxa vacantes.